Benvidos ao Baixo Miño, a terra onde o noso gran río se entrega ao Atlántico e galegos e portugueses nos despedimos del como vos veciños. Un territorio de mar e montaña cunha forte pegada castrexa, como a mosa Santa Trega, na Guarda, e coa grandeza do Monte Aloia, en Tui, o primeiro parque natural de Galicia. Aquí, entre laxes e pendentes verdes, o viño do Rosal pon sabor a unha comarca que preserva con orgullo a súa paisaxe e tradición. No programa de hoxe viaxamos ao Baixo Miño para galeguizar unha celebridade chegada dende Cádiz. Un persoeiro que logrou a fama moi novo nos 90, cunha traxectoria tan singular e chea de momentos memorables que só pode describirse en dúas palabras. Impresionante. Jesulín de Ubrique. Jesús Janeiro Bazán, Jesulín de Ubrique, é un dos toureiros máis populares da historia recente de España. Arrasou nos anos 90 con cifras récord nas prazas e coa súa personalidade desbordante converteuse nun rostro imprescindible da prensa rosa. E bueno, a darlo todo. Protagonista de momentos únicos e mesmo cantante ocasional, Jesulín mantivo sempre unha relación intensa cos medios. Tras retirarse, dedicouse aos seus negocios, sen abandonar de todo as súas aparicións en televisión. Jesulín ven a Galicia para enfrontarse a este reto galeguizador da man dun personaxe ben coñecido por todas e todos nós. Sí. Hola, buenos días. Buenos días. Pregunto por Jesús Janeiro Bazán. Perdón, Sebastián Jesús Janeiro Bazán. ¿De parte? De parte de Roberto Vilar. ¿Cómo? Son Roberto Vilar. ¿Non te acordas que un día ¿Qué pasa? Se fixenche unha entrevista nun exitoso programa que tuve en Antena 3 que se chamaba La Noche de Robert? Verdad, cierto. Vouche facer unha proposta, que te veñas a Galicia. Un par de días. ¿A Galicia? Sí, vou te levar a un sitio de Galicia espectacular. Chámase o Baixo Miño, donde básicamente vas comer y beber. Beber y comer. Pero, hombre, no es mal plan. Vamos a hacer, en vez de Jesulín de Ubrique, vamos a convertir en Jesulín de Tomiño, con corazón galego. Roberto, tengo que cuadrarme un poco. Cuádrate y vete para acá. Venga, perfecto. Venga, hablamos. Chao. Chao. Roberto Vilar Fernández, nacido nunha aldea de Xove, é un dos grandes nomes do humor e da televisión galega. Actor, presentador e cómico, saltou á fama co mítico dúo dos Tonechos e consolidou o seu éxito coa creación do programa Land Rover, o programa que fixo da súa retranca e improvisación unha marca recoñecible. Tras etapas en Madrid, sempre regresou á TVG, onde asegura sentirse libre para facer o humor que máis o define. Con máis de 30 anos de traxectoria, é un dos rostros máis queridos do país. Conseguirá Roberto galeguizar a Jesulín? No. Que no me collas esas uvas, hombre. ¿Qué tal, maestro? ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Bienvenido. Aquí me tienes, en tu tierra. De Checo viñedo, No mira que sabía hay yo- viñedos aquí. No sabía yo que había aquí tanta viña, ¿eh? Hay muchísima viña, ¿Y pero... por qué dejan la uva aquí? Eso sí que no sé, porque hay uvas, porque estamos xa acabando Ya. ano e está... ¿Qué tal? Estás muy ¿Qué tal? Estás muy ben, eh? Muy bien. Teño che preparado cousas tan bonitas, tan especiales, e aparte a ti sei que che van a gustar, porque tú eres un home de terra, de campo... Esto sí. Esto sí, de... vengo de campo, ¿eh? Claro. Vengo del campo, ¿eh? E aí vamos a conocer unha zona que é moi especial, vale? Perfecto. E despois veremos ao final si eres merecedor do carné de corazón galego. Todo está por ver. Confío en ti. Tenemos. Confío en ti. Vamos. Venga, vamos a vamos. divertirnos. Venga.
Jesulín de Ubrique enfrontarase a un exame sobre o aprendido ao remate de cada experiencia. E a veciñanza que o guiou poralle agora unha nota en función da súa implicación. Completada las 6 experiencias, o anfitrión Roberto Vilar terá que valorar o proceso de galeguización do convidado e decidir se merece o carné de corazón galego.